Hoxe en día, a compra dos supermercados é unha tarefa moi tediosa debido á gran cantidade de tempo que gastamos e, sobre todo nesta situación sanitaria, compre diminuir este tempo. Unha familia de media gasta uns 78,35 minutos en cada compra. Ademais, de media pasamos 4 anos da nosa vida esperando na cola dos supers. Para iso, xurdeu a nosa idea que ademais de diminuir estes tempos, o que fai é que a compra no super sexa algo máis segura, debido a estes tempos tamén aumentan os contaxios da Covid. Mercaxiña é un sistema formado por un carriño da compra e unha aplicación móvil que sirve para engadir unha lista da compra. Esta lista da compra será colaborativa, é dicir, ti podes engadir uns produtos a ela, e igual que podes enviala por deep link, e outras persoas ás que ti lles envíes ese link poderán engadir produtos. Unha vez creada a lista, ti podes ir ao super e nada máis chegues, escaneas o código QR da túa aplicación no teu carriño e o carriño irá detectando os produtos mediante un sensor RFID. Cada produto ten un destes sensores. Cando ti o pases, introduces o produto no carro e pesarao. Comprobará se o peso correcto e engadirao a túa lista de produtos engadidos. Ademais, tamén temos a funcionalidade de pesar produtos a granel e de mostrar as ofertas do supermercado.